¿Ha hecho presentación? Ah, sí, sí. Bueno, Danilo Sorey, profesor de lengua y literatura galega, además de escritor y autor de artículos y libros de texto, ganador de numerosos premios, ¿no? Como primero certamen de relato curto Ciudad de Bella en 1978 y el primero certamen literario de investigación Terra Feliz en 2001. En 2002 ganó el certamen de relato día de narraciones breves con Soñar Pedras por Fundo. En 2016 ganó el premio Narrativa Breve Resort con Obra Nordeste, que también fue premio finalista, perdón, del premio de crítica de Galicia en 2017, en ese mismo año, del premio San Clemente Rosalía Aranha. Esta obra fue traducida a portugués de Brasil y publicada en ese país. En 2018 recibió el premio Nelly Gatiñón de relato breve con Anatema. En este mismo año ganó el premio de poesía Jean Carlos Carballeira con Tres Matias. A su novela As Mujeres de Fin del Mundo en 2019 fue finalista del Premio Xerais de Novela y más recientemente recibió otros premios como el Premio González de Arcés en 2020 con Contranatura y en 2022 o Xerais con Poemario Negras. Colaboradora en numerosas ocasiones, Rocío Arsino, agradecemos hoy a su presencia en las jornadas de lengua y literatura para hablarnos de su obra y permitirnos afondar un poquito más en ella. Damos de paso, pues, muchas gracias. No sé si quisieran darnos de deberes. Sí, muy bien. Yo también, como digo, que Xerais no. Publiqué en Xerais Negras, no, que no es un premio Xerais. Pero sí que salimos de algo. Pero es un punto mejor que a mí, porque no me acuerdo ni nos salimos. Pues sí, que no fue en Xerais, ¿eh? No fue en Xerais. En Xerais, que salimos de algo, que es muy malo que salimos de este. Bueno, entonces, en primer lugar, muchas gracias a Cina por convidarme. Es curioso estar de este lado, pues aquí estaba de ese lado de cuando y para mí ya no gusta de este lado, soy docente, trabajo en el cine y evidentemente, bueno, pues algo nuevo estar de este lado. Quiero deciros que también para mí es un orgullo que me llame el sindicato, no el sindicato, uno, porque, bueno, en fin, más que nunca hoy son tiempos importantes para estar los sindicados y sindicadas, porque estamos organizados y organizados. Si es el sindicato, Cina, primero. Porque me siento especialmente curioso porque es un sindicato de clase. No es un sindicato profesional, no es un sindicato de profesores. No somos una clase social, o tengo conciencia de clase, puedo creer, pero es que por ahí vaya mi obra, que somos operarias y operarios. En este caso del ensino, pero podríamos ser de otras cosas. Que nunca se nos esqueza que somos operarias y operarios, que nunca perdamos a nuestra conciencia de clase. No, entonces, agradecer. Los sindicatos tienen dos banderas importantes para mí, la bandera vermella, la miña esquerda, y la bandera. Pero la cara de la transmatria, después hablaré de lo que es la transmatria, con que leo soñar. Entonces, gracias de nuevo, ¿no? A ese sindicato que tiene gente presa por luchar por los derechos de los migrantes, que tiene gente presa por hacer piquetes y reivindicar los derechos laborales, y que se enfrenta, creo que, a un sistema profundamente patriarcal, desigual, racista, fundamentalmente, no sé, contrario a. Capitalismo desbocado, neoliberalismo, que creo que es contrario a la esencia de esta moral. Bueno, pero no me decíamos de Daniela Sorey, no me conocéis, la mayoría, eso está muy bien, o critica, que son un poco importantes del sistema literario galego, y o critica también, que eso es otra cosa, que el sistema literario galego es poco importante en la literalidad de las galegas, creo que debería ser más, no por mí, que uso el último monicreo, por supuesto, pero yo porque el sistema literario tiene personalidades maravillosas, y hasta tenemos estrellas de rock, que tenemos muchas más estrellas de rock, muchas voces femeninas maravillosas. Entonces, repito, no me conocemos, es normal, pero algo que se debe tan normal, que no conocemos, que no tenemos conciencia de nuestro sistema literario, que tiene muy puntilla de importancia dentro de la vida cotidiana. Los libreros decían esto en 4%. Las ventas de libros son de libro galego en Galicia. Pensemos si eso nos parece. Bueno, decir que yo soy, aparte de todo esto, un mal escritor. Un mal escritor porque soy un escritor vago, y porque soy un escritor vago, sí, y porque aparte un escritor que le gusta. Hay alguna cosa que no me gustó. Si estoy enfadado, no me gusta, pero hay obras que me gustaron mucho. Entonces, un mal escritor que tengo preciso dedicar para después, a ver, ninguém crea, para después, o retorno que se puede hacer una obra, pues es regular. No me refiero que no haya lectoras, lectores maravillosos, sí, pero después, tías veces soñas con que, ah, un
pues agarro un sistema, voy a intentar contar contra el sistema, y bueno, la conclusión de nuestro sistema literario era que, entonces, repito, soy un mal escritor, creo yo, un mal escritor, porque soy un vago, costaré mucho, y entonces, aparte, chego no sé lo que os pasa, no las hacemos de vos y caballos de mis hijos, a veces checas canso, los que no ainda no trabajáis, checaré descanso, si me pues parece que nos vivimos como Dios. Pues a veces checas suficientemente canso como para que pensar en ponerte 4 horas, ahí pues, o cuando te sorprendieron ponerte, pues se sienta más complicado. He de decir que también soy un mal escritor, porque he tenido algunas obras, que mirad, como, no sé, ¿cómo se cansa que? Es como esta moeda por los dos lados. Que se escribir una única obra, pero fixe un libro de poemas y fixe un libro de narrativa. Cada más, dos por lo mismo precio. Es decir, que trato siempre los mismos temas, o a veces tengo la sensación de estar siempre tratando las mismas cosas. Por eso no sé si eso sea un poco un mal escritor, pero seguramente muy bueno. Dicía Vallega que son Compostelán, efectivamente son Compostelán, ainda que nacido en esta ciudad, de los pocos compostelanos que hay, ainda que tiene la suerte de vivir de cativo en Melide, y eso fixo en ver a otra parte del mundo que es importante, el mundo rural, y otro tipo de valores que mejor no existen en las ciudades. Volví a la adolescencia compostela, y entonces toda mi carrera está marcada en cierto parte, también por Melide, que anda por en parte dos, dando ya bolsa, parece como de Limec, pero aparece Compostela, y bueno, Compostela muchas veces es un poco especial. Porque el decativo viene a mar en Compostela y en toda mi obra aparece Compostela con mar, con barcos y con un montón de cosas extrañas que a gente a veces echa la atención. Claro, me preguntaron algo de por eso, bueno, porque no lo eres, porque no crees. Pero es evidente que está aquí. Hubo mismo alguien de Ribeira que se me enfadó, que me dice que entraba por Ribeira, ¿no? Facieres y ahí lo puse. Y ahora es más que ya toca Ribeira. No sé, Compostela está muy presente. Y entonces también la mía pequeña carrera literaria está buscando la mejor, aquí hay un premio que en aquel momento, hombre, ayudaba, que era la Biblioteca Club 33 que organizaba Caixa Galicia, que era la banda. Debo contar un secreto, no sé de cuántos secretos, pero a que ver, un pastor, imagínate los años que tenía yo, cuando tenía 17, un secreto que me dieron, o equivalente a 600 euros. Jardo, una cartilla, ese es un primer gallo, es la única cartilla que tengo a plazo, que era ahí. Iba a decir 100.000 euros, no, 100.000 pesetas, no, 600 euros que estaba ahí, que fuera la que. Y tuve la suerte de que me entregara un premio Varela Jacobi y un tal Carlos Casares. Y entonces era un premio Ove, que después digo, prestigio y tal. Creo que conmigo se debieron equivocar porque fuera la primera edición. O caso es que tenés dos influidos, porque en esa entrega, que me fijaba antes de hacer historia, es hacer filología. Dije filología porque me dijeron, no, tienes que hacer filología y tienes que seguir escribiendo, animar a mi momento. Después, en el doctoramento, coincidí con Varela Jacome, que era profesor de hispanoamericana, si era muy mayor, y ahí se acordaba de mí, y ella tenía una charla bien interesante con él. Entonces, lo que era importante es que los primeros premios que digo, Biblioteca Club 33, esta de Caixa Galicia, esto es otro, que se convocara a la zona de ella. Que era muy atrevido, con 18 años presentaré gañar, acompañado de otra gente, como puede ser Ramuñal, como puede ser Ramón Nicolás, como puede ser Suárez Abel, siente que es mucho más importante en el sistema literario gallego, que son ellos. Y ahora que le damos función. Después, quizás diré de que vais a poder aplicarle a mi vida, más que nada. Bueno, entonces, ahí está presente la universidad. ¿Y de qué paga mi obra? Bueno, tengo que marcar estas dos cosas. En toda mi obra creo que es como unas como demasiadas. Está presente, creo que siempre, la idea de darle voz a los que fueron enmudecidos. Es una obsesión, si yo tenía oportunidades, hay un montón de gente o que a la historia ya le digo a voz. Si yo puedo prestar y ponerme en un lugar de esa gente, a mi perspectiva, va a estar siempre con las enmudecidas y enmudecidas. Y aparecen, por tanto, también siempre cuestiones de género. Tenía aparece siempre la cuestión de género, la cuestión de las identidades diversas, los colectivos LGBTIQ, más y las mujeres, siempre, en toda mi obra aparecen las mujeres y siempre, en toda mi obra aparecen realidades no heteronormativas, realidades que se salen de común, identidades diversas. También creo que siempre hay una obsesión, una crítica al colonialismo, a una idea de colonial, también al eurocentrismo, somos demasiado occidentalistas, eurocentristas. Para mí, todos los que están, los que parecen la historia, ¿no? Entre, pues, nuestra historia
é unha historia de explotación. Tamén hai unha crítica, non? A explotación capitalista, ao patriarcado, a depauperación do medio ambiente. E, desde logo, creo que hai unha obsesión, por a miña parte, ao tema das migracións, das persoas que teñen que saltar, que teñen que arriscarse, que teñen que xogar a vida. É unha obsesión. Todo o que escribo está máis ou menos superficiales estas ideas. Hai que un pode dicir logo, por tanto, que son un escritor comprometido. Mirad, eu creo que todos os escritores e escritoras somos comprometidos. Podemos estar somos comprometidos ou co sistema que hai, e cos valores do sistema que hai, ou somos comprometidos para intentar mudar ese sistema. Era a miña idea, pero eu creo que sí. Ti crees que non estás comprometido e, bueno, pues está, no fondo estás comprometido, estás tomando un punto de partida. Eso non significa que se faga literatura, que eu non creo panfletaria, non creo na literatura panfletaria, ni que de bom, ni que de malo, hai que buscar os matices, hai que buscar os claroscuros, pero ti tomas, o prestas ya voz a que non queres prestar a voz. Eu digo, claro, que non quero prestar a voz. Non hai xente que di, mellor, estamos comprometidos, todos somos comprometidos. Javier Marías é un escritor comprometido. E vaya se é un escritor comprometido. Pedro Reverte é un escritor comprometido. Co que é comprometido? Pero está comprometido con valores. Entón, todos temos uns valores. Ninguén é puro, é etéreo, é vive no mundo dun outro mundo. A verdade é que sí. Bueno, seguindo con este proceso, así de adolescente, xa no mundo universitario colaborei coa revista Onismos e coa revista Dorna. A revista Onismos era unha revista que facíamos na Facultade de Filología, coagos, dicimos en el, que se chamaba Onismos, os amantes da palabra. Un Onismos, non sei se sabe iso que é. Un Onismos é un vibrador de... era un pouco parques. É un vibrador de cerámica, vaya, e nos poxemos, chamamos yo, porque sabíamos que era Onismos, e despois poñamos os amantes da palabra. O vice-rectorado xeramos a página da revista e conseguimos nesa revista que viñera xente que hoxe, bueno, son fundamentais nas nosas letras desde su xoito a outra xente valiosísima colaboradora nesa revista. Que, por certo, eu creo que daría para investigar o que se fixo nesa revista e a xente que está aí. Daquela, por certo, vou vos dicir unha cousa, eu creo que tiña bastante máis sentido. Oxe, a vida vai chequitando un pouco do sentido dos modos. Os alumnos pensan a veces que ando como caralladas e tal, pero ímonos facendo máis amargadas e amargados, non contra o mundo. Pero daquela, nos meus textos vexo algo máis de sentido dos modos que teño hoxe, e algúns dos textos ainda, xe sabemos que me daría vergonha, creo, pois estarían, creo que, con máis sentido dos modos. Despois, virían varios textos dos que vos falarei antes, no Valle de Crescónia, que fora este da Zona Bella, en definitiva, saquei, creo que, pasamos dios, dios porque es moi novo, e iso fixe que vos dixen que como son un mal escritor, pois había outro, primeiro, con máis cartos, e, en fin, tens outras prioridades, pero sobre todo, creo que tamén che custa, con cara, non hai un poquinho, si queredes, un mundo da literatura, e da que eu empecé tropecentas mil cousas, eu son os que comezo a mil, e acaba unha. Ata que pasaron certas cousas na vida, que pasan a todos, non? Algún golpe na vida que me fixo volver á literatura sempre como catarse. Para mí, a literatura ten moito de catarse, de liberación, de verdade. Entón, por exemplo, a morte da miña voz, de unha razón, para mi vida fixo que volvese a escribir. Presentei un deses textos ao Premio Tamo de Medide, e gañaron, que era un texto, ora, se penso, non sei, seguro que está perdido. Era un texto un pouco raro, que era un texto, algo que despois, claro, non, despois sempre, entón, despois que non. Un texto onde había un virrey en Galicia, onde había unha conquista, e a vez había uns migrantes que estaban traballando en condicións pésimas, recolhendo ese texto a mellores do ano 2000, moito tempo. Pero xa estaban eses dos temas, a novela histórica por unha banda que me encanta, e por outra banda, o tema da migración, de xente que estaba sendo... E xunto a esas dúas cousas, e o virrey, unha santa que se aparece no medio de la banda de independencia e tal, bueno, agora se o miro, teria que buscar o que seguro que está perdido. E no ano dun día, pois gañara, tamén, nese impas que vos dixen que tiña ganas de errar, presentara e gañara, con no ano dun día de Arteixo, con un conto que falaba, son tamén breves, que falaba de un mozo palestino que se vai a inmolar mentre o gran representante da Unión Europea para Oriente Medio vai ali.
y a Ditas Cruzadas, un soldado israelí que es gay, que tiene una nave que veo de Argentina, y esa persona y va a cumplir una serie de personas complicadas, desde el tal alto representante hasta un poco palestino que le corta la cabeza para que se haga eso, hasta un soldado que se da cuenta de las barbaridades que están haciendo, que era también de obsesión. Hay gente que no se da cuenta de que está representando un papel o que está siendo manejado, ¿no? Eso le va a lo primero de morir. Y ahí volví a descansar. Que típico de ya me liberara, ya me amara, perfectos que me pasaban, que volví a descansar, hasta que llegó esta obra que fue un poco, o que me obligó a seguir un poco más, que fue el Nordeste. El Nordeste me obligó porque era el premio de opción, pero no era ninguém, pero vaya, ainda menos cajo, dentro del sistema literario, y ganó un premio de opción, que es un premio que tiene un cierto prestigio. Dicen que me dio muchas alegrías, como dijo el compañero, traducirse en Brasil, tuvo una cierta repercusión, incluso me convidaron a presentar a los Estados Unidos, bueno, dio alguna alegría a obra. O caso es que también me dio alegría de que después me enteré, que en un cuchillado pensaban que era una mujer, que escribieron, entonces yo le veía una tremenda alegría, así que pensaban que era una mujer. Mira, como es que, porque está pagado por el sol, pero también está la consellería, que llamara a Valentín o secretario. Y era que te tenía que llamar. Y yo estaba dando clase y me dice, llama Valentín. Y he dicho, fíjese algo más de normalización, una programación que se quiera, botando la bronca. Y no, Valentín reía, se nos preguntó, iba a llamar a él para decir que estaba mal feita a programación de normalización. Y yo que sé, fue una novela, digo, que me dio. Alegrías. Y como siempre, dicen que esta novela, esta sí que subió de golpe, ¿no? Subió unos 40 días, dos meses. Pero la verdad es que tengo un truco, porque después explicaré, ¿no? Tengo un truco, porque subió tan de golpe, porque estaba 8 años dando de vueltas, recopilando cosas hasta que ven. Una novela vuelve a estar donde siempre. Que le da voz, pues que no tenían voz. Por eso aparece en la novela, es que hay tres mujeres que son las protagonistas, y que aparecen los pocos originarios de América también como protagonistas, bueno, como personajes importantes, y después a la esclavitud, lo que decíamos los europeos, con los esclavos africanos, también como protagonistas. A mí sorprende que esta novela le echaron una ucronía, ¿qué tenía pasado? No. Esto es una novela histórica. Es una novela histórica, fiable, totalmente, que no lo hemos dicho de semejante. Mira, primero, cuanto por lo que es histórica, es volviendo. Desde algún mes, o que usted todo abusando, en una foto de unas cabezas cortadas, son cabecillas, de no sé cuántas son, antes sabías, 3, 6, 9, 12, por ahí, 14. Hay un montón de cabezas cortadas, eso es de verdad, que están en una de las escaleras en Pirañas, que es un lugar del nordeste en Brasil. Son cangaceiros, es decir, son manoleiros que estuvieron a principios del siglo XX en el nordeste árido, desértico, empobrecido de Brasil, y una de las protagonistas de esta novela, que se llama María Bonita, una gran cangaceira, una heroína hoxe no Brasil, que fueron finalmente emboscados y asesinados en el 38 por el gobierno, diría que para fascista. Cuando digo esto en Brasil, hay quien se enfada, porque desde Túlio Vargas, fueron asesinados, cortando esas cabezas, metieronlas en unos vidros de gasolina e ibanlas colocando en las vidas para que la gente supiera lo que tenía que hacer si se portaban mal. Por lo tanto, uno de los personajes, tenéis que estar aquí, está en un segundo chance, no medio, que María Bonita existía. Y ahí está. Y otra cosa, porque me digo una cronía, pero que es mentira, es que, porque un falo, son hitos históricos que todos sabemos, ¿no? Todos sabemos que en un século. La novela está ambientada a comienzos del siglo XX, ¿vale? Más o menos el primero tercio del siglo XX, año 30 y pocos, y después a finales del siglo XVII, vaya alternándose. He perdido que, por nada, desde el siglo XX verdadero, aquí tienes a María Bonita fotografía, que fue, o que hubiera, en el año 2007, y que estuviera hoy, claro, en el momento, vi esta fotografía, primera vez que fue a Brasil, iba con el avión y estaba, no, después de pasar unos días, en el Centro Cultural Dragón do Mar,
Pois vi esta foto e quedei impactado, había unhas posicións pro cangaxo, quedei impactado, preguntei e esta foto non se me quitou da cabeza. E estive moi clavado cando lle voltas, hasta que cando saí foi como verdad, que é o que me pasa a mí a veces con a literatura, foi como verdad, teño unha catarse. Bueno, digo, primeiro feito, vedes que é verdad, e vedes que son, que non sei, cuando é verdad, e no outro é, apenas non sei como dices, e vedes que é verdad. A ver, porque é un cargarín. Todos e todas sabedes, creo que sabedes perfectamente, que dúas revoltas en Mandiñas, verdade? Non sei como dices. E todos sabedes que a segunda revolta en Mandiñas, os Mandiños gañaron. E todos sabedes que os Mandiños gañaron, e que tras as partes gañaron, que gañaron os Mandiños, proclamaron a República, as Santas e os Mandados da Galiza. E seguro que todos sabemos, porque estudamos en Historia, ¿verdad? Que despois de proclamar a República das Santas e Mandades de Galiza, cando no século XVI se dá a Unión Ibérica entre Portugal con Felipe II e Castela, Galicia tivo que resistir varios embates, e entre eses embates veu a conversión, o credo protestante, que temos a maioria dos galegos e galegas hoxe, que sabedes que é o credo mayoritario en Galicia, ¿no? A teoría reformada que temos en Galicia. Tambén creo, estudamos diversos libros de Historia, que esa Galicia que xurde dos Irmandiños, que esa Galicia que gaña, que crea a República das Santas e Irmandades da Galiza, aproveitando esa debilidade portuguesa cando está baixo o poder de Castela, se lanza a conquistar os territorios portugueses no nordeste brasileiro. E crea Galicias, que hoxe son unha referencia para dejar de Galego e Galego, Compostela de Recife, e crea a súa compañía Galega de Indias. Tamén todos que houve unha vedora, unha vedora era unha inspectora, a que a Xunta chegada a República das Santas Irmandades encargou confirmar que a Compañía Galega de Indias cumpría cos preceptos que tiña a Carta Magna das Santas Irmandades. E que o que la descubrir, verdad, de troxe cosas. Desto vai unha parte do Nordeste. Aquel di que a Ucronía, nos sabemos que isto foi verdade, que os Irmandiños gañaron, que se creou a República das Santas Irmandades da Galiza, que houve unha noticia que lle mandaron investigar a nosa Compañía Galega de Indias. E que fixemos os galegos nesa Compañía Galega de Indias? Pois non o sei. E deso vai o pacto do Estado. O que seguramente non sabedes agora é que Carme de Candingas foi a miña avó. O que fixen ese nome a esa vedora que vai investigar que fai esa suposta Compañía Galega de Indias, que está facendo cousas non só movendo azucre, sino sobre todo gañando persoas, vendendo persoas, e que se está enriquecendo. Digo que Carme de Candingas foi a miña avó e que poñendo ese nome quixen lembrar a todas as mulleres que vivimos. Sempre lembramos os homens que padeceron o franquismo. E poquinhas veces lembramos as mulleres que padeceron o franquismo. Mirad, as mulleres padeceron o franquismo doblemente, porque o franquismo coutou a súa sexualidade, a súa liberdade, a liberdade que lle dera a República. Mentre que os homens tiveron aínda, falamos dos guerrilleiros, pero esquecémonos que houve un montón de mulleres que padeceron doblemente unha dictadura feroz e moralista, que se sañou especialmente coas mulleres. O primeiro personaxe, que agora ten un nome especial para mí, ¿vale? O segundo personaxe, que é María Bonita, dixemos que existiu, dixe desa foto, e aí sí que non vos minto, ¿verdade? Aí sí que non vos minto como xojamos no adorno da Irmandades. María Bonita existiu, foi unha cangaseira máis importante do Brasil. María Bonita non é unha compañera dun cangaseiro, é unha cangaseira. Ela asalta, rouba e mata. Que ninguén pensa que non. O cangaso é un momento complicado, non son nimos bons nimos malos. O cangaso practica para mí un horror que exerce a violencia contra as mulleres como a un arma. A violación convirtese no arma tamén o cangaso. E hai cangaseiras que son violadas tamén polos cangaseiros. Pero o cangaso non deixa de ser a expresión un verbo consciente dun territorio empauperado, esquecido e semidesártico, espectacular e bonito, pero que estaba malo. E aparece aí. E o cangaso desafía a autoridade do Estado Novo brasileiro, sempre falamos do Estado Novo portugués, pero o Brasil ten o seu Estado Novo, ten o seu fascismo. Fascismo peculiar, porque se mirar todo o peronismo, con delitos para os traballadores, eso era fascismo. Pero moi centralista, e acaban con eles da manera que vos dixen. E o terceiro personaxe é unha xornalista que vai de San Paulo entrevistar estes cangaseiros, animándose a fotografía,
fotografados, esta foto que tenéis aquí, los campaseros, esta María Rita, ¿verdad? Está sacada supuestamente por la tercera protagonista, que sería Matilda. La verdad está sacada por un señor que se llama Abraham, que tiene una historia de película, pero Belle hace esa historia para crear un personaje femenino que se llama Matilda, y para crear un personaje de Matilda, inspiré en un Matilda, que es un tipo que se llama un grandísimo fotógrafo, que veo a Galicia, que fotografó a principios de suculentes a Galicia, increíble, y que le hizo una pegada especial, que incluso un Matilda no es un recital, no sabía. Pues, el tercer personaje sería Guardar Matilda, una jornalista que va a San Paulo y consigue entrevistar a María Bonita, que se enamora de María Bonita y que va a mantener una relación con María Bonita. El primer personaje sería esta vedora que va a ver lo que falla Compañía Galega de Indias y que pagará muy caro denunciar que está haciendo la Compañía Galega de Indias. Y el tercer personaje podemos decir, creo que ya nos explica, que es María Bonita. Mira, de todo. Todo isto, un pouco a novela, sigue unha tese que a mí me gusta moito, que é a tese de, vos conhecedes, de Silvia Federici. Silvia Federici é unha pensadora norteamericana que di que o capitalismo se fixe co sangue dos pobres amerindios, fomos ali a roubar a riquezas, cando non podíamos, non tiñamos man de obra, fomos a África, e por tanto, despois diría co sangue dos escravos, e non só usaron os esclavos para traballar, o esclavo foi o comercio máis lucrativo. España quitou a esclavitud de falo de memoria, 1870 e pico, unha cosa así, onte. Pero países como Holanda e a Compañía das Indias Occidentais deben de todo a esclavitud. E non hai un, voy a decir, un puto museo, pero é certo, non hai un museo en Holanda que fale disso, pero tampouco un museo da esclavitud. Vale, tínhamos os esclavos, e os portugueses foron uns grandes vendedores de esclavos e a Corona Española tamén foi unha gran vendedora de esclavos que tivo incluso un conflicto internacional cos Estados Unidos no século XIX a reina Isabel II con os esclavos. Bueno, pois a Silvia Federici di que o capitalismo faise co sangue dos nativos norteamericanos, co sangue dos esclavos e o terceiro sangue é o das mulleres. E Silvia Federici demostra-nos o seguinte: o capital, para o capital somos máquinas, e cando nace o capitalismo somos máquinas, entón precisa de man de obra. Pero resulta que hai mulleres que teñen o control da natalidade. As mulleres tedes a caixa máxica. E hai mulleres que son quen de controlar a natalidade. E esas mulleres que son quen de controlar a natalidade van ser queimadas e masacradas. E hai un auténtico feminicidio. Os datos que nas Illas de Fichín meten un medo. Sempre pensamos que a Inquisición queima as bruxas, a Inquisición Católica, a nosa, non? Por iso, ao principio, presento en Nordeste, creo unha república, un credo protestante, aparentemente moi elegante, pero despois digo, e ao final é unha república emprendedora, capitalista. Que fai? Pois se estudamos os datos que nos dá Silvia Federici, vemos que os lugares onde o capitalismo empeza a rochar, onde ali masacrase tamén as mulleres. Como non é tanto, cando non dicir máis, que nos países católicos onde se prosiguen puxas como a que, como María, a última María, que queimamos en Fernando, porque se acabara nunha gasoira pero persíguense por outros motivos, porque controlan a natalidade e son o pior do sistema. Como é que unha muller con as servas vai a decidir canta xente teño que ter? Pois ben, agora de Silvia Federici, que teño que citar, pero así é Cáliva de Aluxa, que se chama esta obra. Bueno, de hecho, o meu veste poño aquí, non sei como de tempo, pero vai, Laura. Sí, pues voy a... Vale, no, entonces sí, eso. La siguiente novela chamase... bueno, no dice una cosa. Bueno, obviamente. Que a Compostela que aparece, que os dicen, por supuesto, una Compostela marítima. Pero el verso, creo que... Espera un segundo. Vuelve un arango de esa Compostela marítima, un arquillo. Después sí, a ver si me la tengo. A ver. A vedora maior da República observa o perfil crepuscular da cidade dende a proa do mercantín. As torres desiguais de Compostela érguense fronte ás velas hinchadas da embarcación e o rostro queimado da muller, que se ilumina con algo semellante á esperanza. O mar de Belvís anuncia a chegada á casa dende tal afastadas terras ultramarinas. Carmen de Candingas está convencida de que a volta non pode suponer senón un anuncio de tempos novos para todo o que Eva vende observar alén do mar.
Nos territorios onde comerzan as naves da República e da Compañía Galega de Indias. As velas calan, cansas quizáis de tantas trasvegas, mentres diante delas, do outro lado da bahía, van pasando as mansións dos burgueses que se erguen contra as canles. Esas veas e arterias de agua salobre ascenden, impulsados por os niños, dende o Obradoiro, onde descansa o poder, o corazón e a gloria de Galiza. Eso sería a chegada de Abuelo Mar, desa posta de Dora que yo creo no se va. As mociones da Fin do Mundo, creo que estaba con a chance de un dedo, claro, foi finalista de Obras Mais, pero é unha obra que para mí tú... Esto saiu moi rápido, ¿verdad? Levaba 8 anos dando de voltas a aquela foto e botei e tendo moitos datos históricos. En fin, aí hai moitos datos históricos. E aquí isto foi unha obra exactamente o contrario. Levou 8 anos, entón, con un casi un pouco de fácil. Foi finalista de Xerais, que me gustaba moi agradecido a iso. E mirad, esta obra nace da victoria de Feijó na selección, cando gañou a selección dicindo que el gallego sin pobre e os niños lloran en as escuelas. Entón, eu estaba, necesitaba verlar e quería escribir. Pero, por medio, como lo iba a demorar, hecho que ten, entón, escribí na Litreces. Por medio, pois, soubemos, apareceu un wikilis, soubemos o que estaba pasando na Afganistán, que era unha crise económica demoledora, apareceu a desigualdade, o Partido Popular que se quitaba dereitos das mulleres, o dereito de vivir das mulleres, e entón, a solución foi que apareceu, pois, aí unha distopía. Escribí algo que non tenía nada que non ten nada con a lingua, pero saíu unha distopía. Onde aparecen outra vez moitas personaxes femininas, aparece Rebeca, que sería unha muller occidental, precarizada, que ten que seguir os unha rapazadora, que ten que seguir os gustos que lle manda o sistema. E a novela comeza con Rebeca caminando por unha cidade que non se sabe caber, pero na que pasou algo, porque hai coches virados, hai leva, non se ve xente, hai como algo pasou nesa cidade, era cariña soa, de acordo? Nunha cidade. E era unha muller occidental, unha muller branca, precarizada, que a que lle meten un gusto, incluso odios, medo estranxeiro, etc. A segunda protagonista sería Fajima, que é unha muller musulmán, que é o señor da Situei, pero non pasa nada, non é musulmán, que é collida polas lexións imperiais e é torturada, porque pensa que pode estar implicada nun acto de resistencia con as lexións imperiais que se chaman. Pero, esa muller vai resistir sempre polo amor que lle ten a outra muller, en a que vai de familia, esta casita, polo amor que lle ten a outra muller. E a presencia de outra muller, que foi o seu grande amor, que se chama Gatsali, Fajima Gatsali, ela resistirá os... bueno, os escrituras. Mirá, eu vou dicir a Gatsali, a verdadeira Gatsali que inspirou isto, é Marrakech. Gatsali era unha muller que exercía, bueno, que tiña estudos, e que a mí me parecía como tantas mulleres do mundo, que era unha muller que o sistema non lle deixaba chegar a todas as súas potencialidades. Entón, a partir desa figura, que non ten nada que ver coa Gatsali, que é torturada e tal, e nunha foto que non se deve facer, pero que ela iba guiando por un sitio e fixe unha foto atrás, non se lleve a cara, esa foto foi inspiradora, non? E dicía, esa muller percorrendo unha rúa da Medina, dicindo isto, pero que ela non podía explicar, porque non lle deixaba explicar, e eu que non. E a terceira, o terceiro personaxe feminino é Blanca, que é unha muller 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 que vende fora de muros, é unha muller que ten que saltar en barca, é unha muller que ten que chimpar os muros, é unha muller que organiza a resistencia nese mundo tan extraño, tan gris, e unha muller que organiza a rebelión. Serán as tres mulleres, pero tamén aparecen personaxes masculinos. Un deles vai se chamar, con un nome un pouco raro, Roger Chalkidor, e de Bogos, porque puxen este nome. O meu xa o caso Chalkidor foi un caso moi famoso, que houve no século XIX, foi a familia de Timbó era moi rica e o rapaz, bueno, mozo, de 20 e pico anos, hai un naufraxio e seguramente non refugiado. O caso é que a nai estaba desesperada por recuperar un filho, puxo anuncios, e eses anuncios se eran ingleses, puxo que chegaron mesmo a Australia. Total, que hai unha persoa de Australia que consegue cartos, presentes no Reino Unido e di que é o filho, e a nai recoñece-o como filho. Ai, meu filho, que vea que te salvaxes e tal. Eso acabou pegando a un xuízo, porque había intereses
notorios en que esa persona no se quedase con todo o patrimonio familiar. Tiene ese xuízo de declararse culpable a ese tal Tisbot, como falso Tisbot, e o mesmo abogado, defensor, perde o... deixa de ser abogado, pero acaba sendo diputado, porque consigue fama, diputado, no Parlamento Británico. O caso é que eu con esta figura non ten nada que ver con iso, quero o pollo na cabeza desa xente que ten que representar un papel. Tisbot é un soldado que ten que defender as lexións imperiais. Él é un soldado do medio oeste americano, unha familia crente, que vai a lutar nunha guerra que non é súa, que lle dixeron que era por a liberdade. En que momento ti asumes que estás representando un papel, que non estás lutando por iso, e hai un momento en que él é consciente que está lutando por interés das corporacións, que non está lutando por o que a él lle dixeron, por a liberdade, por o que a él lle dixeron. E entón a mí sempre me fascina a idea de que pensa realmente a persoa que está facendo iso. Cree realmente que está facendo. Por que o fai? Está representando un papel como tal, tipo, é unha brincadeira que fago, porque Borges xa entregar na súa memoria de infancios. E o terceiro, bueno, o último personaxe masculino é tal Fabas, dixemos, non dixemos lembrades, que isto se facía cando eu estaba moi enfadado con un grosso moderado presidente, e entón, puxen o nome, que queredes Fabas, Feixón, xa a mesma cousa. Fabas, que non se parece xa, repito, estive moito anos con esta novela, non se parece a él, pero é un suposto supremo líder. O que cree que controla todo, o amo deste mundo distópico, que realmente non controla nada e que realmente é unha marioneta das corporacións. E tamén me interesa moito meterme na cabeza destes personaxes, ti crees realmente o que estás dicindo? A mí gustaría preguntarle, teño claro que pensas, ti creía realmente que a lingua galega estaba sendo imposta? Pois alguén que ti realmente crees que son necesarias determinadas cousas, non? Aparece todo como vedes en distintos espazos e tempos, que Europa ou o mundo occidental aparece só un poquinho e todo acaba confluindo, vale? Nesta novela, ao final, todo ten sentido, porque non interpretamos como unha novela caleidoscópica, non entendemos moito porque aparecen eses personaxes. Bueno, eso é un anarco, non vos vou dar moita lata, que ten que ver coas torturas, vale? Era un poquinho, coas torturas as que someten a fagiva. Os seus sonhos están en agua, pero non pode respirar. Alguén tiradela con forza, polo seu cabelo longo, aire. Aquelas melenas que ocultara tras as vestimentas obligadas, tusir. Alentar profundamente, pole agua. Observa o círculo pequeno que é a agua, o vato. Fagiva, afoga no inodoro. Falle dano a man que oprime contra a luz. Agua. Os seus peitos esmagados nese branco amarelado. Os seus brazos suxeitos tras as costas. Unhas esposas, orgullas. O ruido delas cando sobe a boca. Afoga. Afoga e entra na casa. Chama o portalón verde, por fin tantos anos sen volver. Pero ao final chamou aquel portal onde fora feliz. E Gazzali abriu. A mesma Gazzali de sempre. Estaba igual. Como eran antes as cousas, antes de que os rezos fosen obligados, antes de que os homens fosen armados para vencer a Satán, antes de que os liberasen deles do nome das tarxetas de crédito, antes da agua. Sigo, meto que agora xa moi da poesía, eu tardei moito en facer poesía, e faco poesía tamén por arroto, xa vos digo que os escribo a veces para narrar, un pouco como catarse. Este libro, que se chama Transmatria, que foi o premio Xoán Carballeira, tal, como é un pouco marcados, porque a veces me piden citar e tal. Este libro, que se chama Transmatria, xorde tras aquel autobús que seguro que vos lembrades de hace de oír, que se pasaba polos institutos e polos colexios, dicindole a rapazes e rapazes, si tes pene, es un rapaz, e si tes mula, es un rapaz. E tamén con aquel intento, que para min foi vergoñoso, do Partido Popular, de intentar retirar os dereitos das mulleres a decidir. E cando saíamos en manifestación, cando alguén tal, sentíame con canaxe. Pero despois veo a Barada. Entón xa, coa sentencia da Barada, tiña que ganar, berrei, e eu me deron un premio, agradecelle moito, en fin, pero que saibades que isto foi unha necesidade de Barada. Tiña dúas opcións, e arrotei en forma de verso. E mirade, o libro ten tres partes, as orixes, os sexos e as revoltas e mulos, de acordo?
A primeira, a súa orixe fala sobre todo da terra, da lingua, un pouco dos antecos, da tribo, é o máis raro que dices isto, mentre os sexos e as revoltas. E menos falan de curar por riba do xénero, falan de curar por riba do corpo, fala de curar por riba das identidades, pero tamén fala de curar por riba das fronteiras desta Europa noxenta e hipócrita que ten concertinas. Agora, que podemos ver, verdade, como acollemos as más abertas, porque nos demanda a papá, que acollamos a migrante que está moi ben acollendo, sempre. Os mesmos países que este inverno puxeron fronteiras e deixaron que a xente morrese conxelada, véxase a ultraderitista Polonia, que fixo iso, ou Hungría, eses países que agora aplaudimos porque acollen inmigrantes loiros, e nos mesmos, loiros e brancos, pois entón, de iso tamén falta, materializar por vida dos sexos, dos xéneros, pero tamén das fronteiras reais, esas que teñen concertinas. Vou de curar por riba das fronteiras, perdón, da primeira parte, que teria que ver un pouco coa tribo, vou ler un verso. Somos nós a tribo poderosa, a terra que nos soña, nas uñas, as árboles sinistras. Somos nós a forza do futuro. Das outras dúas partes que dixen que falaban dos sexos e as revoltas, pois aí aparecen os xéneros. Serpe que divina me comporto, reptando tan lasciva na mazá. De ollar inteligente, tan puta ou maricón, muller ou marimacho, trans infecunde, pecado sempre sobre as súas cruces. Seguimos pulando no 45, Queren os caladas, submises, escravas, sen futuro, obxetos tan fervosos, ollando cara baixo. Por iso é que nos matan. O 59, que sería, bueno, casi de honor, porque é moi longo, creo que fomos un pouco máis de tempo, verdad? No libro tamén, por certo, se dá unha alternativa que é a soñas en un mundo diferente. E ese mundo diferente non é unha patria, non é patria. Tampouco me gusta que sexa unha matria, porque parece que as mulleres, como dices, imponemos a obligación de... sino que é unha transmatria. E unha transmatria, como se me refiro, a contundencia de romper da liberdade. A transmatria debería ser un territorio contundente de liberdade, de acordo? O seguinte libro, tamén tive unha sorte, na vez de outro arroto, desde o premiado, se o anterior foi con Xoa Carballera, este con González Garcés, e que se chama Contra a Natura. E se o primeiro vendo vos de adquirir, este libro xa, cando estábamos todos pechados e pechados, en pleno confinamento, e aplaudíamos, e estábamos buscando a vacina. E eu acordábame daquela outra peste, daquela outra pandemia, que non tivo aplauso, que non tivo vacinas, nin ten vacinas, e que non... e que os seus heróis e heroínas foron tratados como apestades. A peste, por chamarle así, a pandemia do VIH. Aí non houve aplausos, nin vacinas, e as persoas que o padecen foron tratadas de putas, de maricóns e de drogadictos. Entón, a mí saliu tamén con necesidade de narrar este poemario que ten tres partes, que escrito xa partido en pleno confinamento. Hai tamén unha reflexión en ninguna conquista está garantida. E veñen galopando, e ninguna conquista está garantida. Que ninguén renuncie os seus delitos por un puñal de moedas, por unha ropa de marca ou por unhas horas de ximnasio. Eso tamén é unha obsesión. A primeira parte chamase memoria. E poneme a voz poética, asume a voz poética de unha muller que fose lesbiana, nos rágaren. Que vive unha muller tradicionalmente nunha aldea no rural galego? Esa era unha obsesión. Vou ler na página 22, por exemplo. De acordo, esa sería a primeira parte. Na aldea sempre houve maricas, cruzaba as pernas e sabía como é que recendía a alma, admirando o sabor da noite tras as festas. Todos rían de él, aldraxaban. Por él, nunca estiremos vosotras, o mellor tua nai, a boa que te mira, a veciña que tornaba a barca, o sexo pola pele, esa nación.
¿vale? La invisibilidad absoluta. A segunda parte que se chama o cruce, fala un poquinho de esa loita pero a loita que se vivió aquí, incluso fora daqui, e que protagonizou esa loita? Non foron os homens grandes estudados, foron as mulleres, vou ser un pouco bruto, mulleres camareiras, foron os chameiros, foron as pobres, foron as trans, foron as que deron a cara naqueles momentos, foi esa xente. E hoxe tenémoslo a un desamo, e vou a ler algúns poemas. Na plaza chegou a primavera, e iso que era xuño. Foron elas as que se ergueron, fartas de que viñesen os policías cada noite. Se encarían das perrucas, palpaban os carallos inmensos nas súas pragas, levaba acontecendo séculos. As marimachos prendemos aquel lume, e as maricas fixeron fogueiras coas súas plumas, as indixentes berraron, as trans foron a pólvora que arde, inapagable. E aparece... Nas últimas partes, na última parte, falo de mañá, e é onde falo esas referencias que son unha crítica ao Pinguose, que sabedes que é o blanqueamento que fan determinados gobernos, tanto co tema da muller, outro sempre co tema da loita LGBT. Estou pensando no Estado de Israel, que sempre se presenta como un Estado moi favorable a loita LGBT para que contrapoñamos iso ao fanatismo dos outros. Entón, non podemos ser usados por alguén, como eso xa se fixo antes, nin o Pinguose, nin o capitalismo, por exemplo. E aí tamén se critica, por exemplo, a merca de úteros, ou a merca de corpos. E rayos de liberación e aquela que pretende comprar outros seres humanos. Entón, na página 61, e na página 60. Na página 60. Remembro de ti, da fachenda das túas marcas, do teu corpo de ximnasio, do teu medo de envellecer. Renego das mulleres que arrendas, dos fillos que mercas, dos teus ollos cegos, ante a fama e a miseria, das que chegan. E agora o futuro, espero que non aquí que me toque. Venen por nós, poles nenas e nenos que mergan o desón. Habitan no pasado e negan o masacre, as porradas que nos deron, o silencio obrigados, as cadeas, os castigos, os días de infamia. Son os mesmos que fan do medo o seu futuro e perseguen diferenzas, teimando queimar as cores dos rostros, ocultar calquera costume que non sexa o lúdico antigo que vomitan. Veñen, sí, por nós, por ti, por eles, contra a primavera e os amores. Por eles coñecen as victorias que nos demos, sofas, ollando altivas, dende abaixo, cando eramos as últimas, soas todas aquelas, perigosas, raras e sen donos. Pero non equivocarme, pero veñen. Non sei como pararos, pero veñen. E hai que intentar que non veñen, verdad? O seguinte libro, Estas Negras, nace así, nace porque Xerais quería publicar este libro para a Diputación, como foi premio de Diputación, non foi posible, porque ten unha colección de la de poesía, e publicaba a Diputación. Entón, Carlos, que para mí é un gran poeta, unha moi boa persoa, e xa me pegaba a Daniel, e eu escribía un libro que seguramente nunca daría a conhecer, que, cando me convidaran a Estados Unidos a presentar Nordeste, na Universidade de Cleveland, Cleveland está na zona dos Grandes Lagos, cercana de Detroit. E entón, eu que vim ali, teño unha agradecer a Matías, que é un galego que estaba ali, que se entusiasmou coa novela, e unha profesora colombiana que se chama Nora, que é profesora, que me convidase, que foron eles un pouco. Pero quero dicir que o que vin ali foi, e que me prestasen os seus ollos, horrible, porque o que comprobas é que o capitalismo é quen de devorar, vomitar e defecar, e incluso o territorio que presume de ser horrible. O que se ve aí, un territorio totalmente bombardeado, como se tivese unha guerra e desaparecido. Pero hai víctimas, vale, aí vemos unhas víctimas. E as víctimas ten unha cor e ten un xénero, son mulleres mayoritariamente, e ten unha raza, son negras. Entón, a partir desa visión, ese xoc, que algunha vez estivera ali, pero como turista, en ciudades como Nueva York,
y ahora percorriendo esa zona, después incluso en las universidades, como Chicago, tal, Detroit, Toledo, lo que uno observa es que hay alguien que se está librando una guerra planetaria de que es víctima de Nico. A partir de eso también reflexiono sobre que esas morras que caen allí mismo, en la capital del imperio, caen en el país, y caen en lo rural del meu país. La desertización de la muerte en lo rural del meu país. Pero también caen. Y a mi lengua tengo. Y a mi lengua tengo. ¿Vale? Entonces reflexiono porque uno un poquito estas ideas. En fin. Poner un verso, creo. La primera parte do poemario chamase a cacería, y nele o que observé, a cacería que sofren as persoas de determinada cor, y a visión de esas cidades destruídas. A segunda parte chamase lingua negra, pues é unha reflexión acerca da miña lingua, que é negra, que tamén sufriu unha cacería, que tamén é víctima de unha guerra. E a terceira parte, onde dou un clase, que é en todo, onde día, é unha das dúas realidades e digo de como o río Ulla veu chegar ao lago Idi. O lago Idi, que é o lago que está ali en dos grandes lagos, que é unha das dúas realidades. Unha primeira, non? Que é a cacería, esa matanza diaria que sofren as dúas mulleres. Non me digas negra, hache soar mal, dile pobre, cheireta, perdedora, miserable. A dozura, aquela das palabras. Ou a 20, cambias de beira rúa, tesme medo, noxe, porque son gorda, escura, pobre, a imaxe que apagar do pesadelo. Lingua negra, el 53, son vivencias personais, alguén te vai poder sorprender, un ten a sonidade, e ten os seus mitos pop, no fondo, a que se xan xaponeses. Mácines Zeta e Afrodita falaban castelano, facíanme lembrar a negritude. Ser de aldea, desexar que venza o doutor inferno. Non sabedes que era o doutor inferno, que sedes moi novas, pero máis cines Zeta e Afrodita e o mal era o doutor inferno. Non sabedes, desexamos que venza os males. En a 55, son negra dente que nací, coa lingua así, revirada, a man escravo, contra os amos. E por último, na página 70, cando o río Ulla deu chegar ao lago Idi, pois, vai. Somos negras na pele e a lingua que aturramos, negras no orgullo que agoniza, nos insultos e ajeadas das uñas, nos acentos, negras contra a vergoña herdada de hecatombe, o ador invisible dos agravios. Ahora paso rápido, algunas de las otras cosas. Esta sería más o menos, si queréis, esa obra individual. Y ahora voy a ir diciendo a parte de esa obra que vos dicen que era colectiva. Esto es, falimos de Boraya Crescor, donde había tantos escritores importantes que decidieron la suerte de ganar con 18 años, y donde inventé, bueno, pues, o más bien que inventé, puse la pena de una profesora de mediana edad en crisis. Pues ahora que tiene 18 años que escribí eso, cuando leo esto, espero no leerlo, o me he sido identificado con esa profesora de mediana edad en crisis. Este es el premio de la opinión, que es una obra un poco rara, que está basada en dos libros, bueno, es una obra que también es dura. Por unha banda, un papa recibe a visita dun anxo. Un anxo que se dedica a, bueno, a manter sexo con ese papa, pero o papa cada vez está peor. Está sendo consumido por ese anxo. E a vez, un gran executivo dunha empresa norteamericana, dunha .com, que fan un espacio de luxe na Italia, pero como ten cartos, manda que investigue uns libros onde aparecen xustamente esas visitas dos libros antigos, que aparecen desas visitas antigas do anxo ao papa. Tiene una suerte, ganaron de la opinión. Es decir, que la historia está baseada, bueno, pues te la comar y esas cosas, que ya nos aburren, pero está baseada en un efecto que a mí, bueno, me emociona. No sé si conocen esa historia real de los libros plumbios. Esto está baseado en esa historia. Los libros plumbios son libros que se inventan los moriscos en ¿cómo se llama? En Granada, que fan como de chumbo, los coitados, que no saben que van a ser finalmente expulsados, ya perdida la guerra de Granada, ¿eh? Os moriscos teñen unha serie de directos que serán incumplidos sistemáticamente con a corona española, os moriscos teñen unha idea, e será que se conseguimos inventarnos
que a Virxe María fai uns libros e donde di que nos non somos tan malos e que non nos expulsen e que nos cuiden un poquinho e colocan uns libros de chumbo con un alfabeto un pouco extraño e meten unhas, uns osos facendo creer que son que é un mártir asasinado polos romanos. E claro, o caso é que ese mártir, que agora non recordo o nome, hoxe é o patrón de Granada. Bueno, os libros de chumbo foron declarados falsos, sí, claro. Declarados falsos por a Igrexa, que todos os moriscos podían ser expulsados. Pero o santo, que está ao lado dos moriscos, ese era verdadeiro dos libros. Non. A ver, esa historia emocionante, o intento desesperado dos moriscos, que decidín escribir algo, non ten nada que ver, pero escribín, imaginaios, un anxo visita un papa, alguén escribe uns textos que aparecen na Catedral de Santiago e un executivo que ten, por suposto, unha moza de coxe nova e non sei que, non sei canto, que escapa do seu país e vai a Italia, que chegaba a un acordo para entregarse a cambio de cuartos. Aí mesturo esas dúas realidades. E despois estaría, non sei, sí, aquí estaría o de coas perdón, a historia que vos falei, do premio Manuel Murguía, do rapaz palestino, que se vai inmolar do alto representante da europeo para o Oriente Medio e, aparte, pues, o soldado israelí que era todo isto. E creo que me queda o libro dos trens, que xa acabo. E o libro dos trens que me pedí unha colaboración galaxia, que tiñamos que falar de trens, e eu bajaba unha estación abandonada, e onde chegaba o tren, pero ten moi mala leche ese tren, porque o libro está escrito para bailar, para non encontrar o que acababa de pasar, e así que era chegada a evolucionar, e o novo libro de la realidade, contra un... Sí, aparece o tren, e a chegada dun futuro prometedor. Esta pensamos que vai, porque votamos a Bolsonaro fora, pero non podemos cerrar os ojos. Porque os decía que vai llegar. En definitiva, non os dou máis a data. Sabendo un pouco de que falo, creo que a parte do máis poder, o tema de que podemos dizer que é literatura comprometida, non o sei. Intento que non se xa panqueta. A verdade, bueno, penso que sí. Pero teño claro que todos nos comprometemos, e que se estamos comprometidos con faróis ou outros. E eu intento prestar de voz os que foron embudecidos ou as embudecidas. Bueno, grazas. Perdón a todos. Isto é o que non hai que fazer. Por favor, prefiros. Sí. Que mencionaste vos saídas do viaxe a Marrakech e a Brasil. Entón, parece que estás unha escrita bastante xeográfica, non? Sí, bueno, pode ser. Sí, eu a Brasil, aquí a compañera sabe perfectamente, fui moitas veces, a primeira estrella brasileiro, entón, bueno, tengo un montón de anos, entón, que se teo, porque son as veces que cada lado, coñezo bastante ben, sobre todo, do Nordeste. E entón, bueno, para mí é fascina. De feito, diría que este libro foi unha homenaxe, non? Non foi unha homenaxe para ver a miña terra, pero tamén a miña terra. Agora de uns anos sin poder ir, pero, bueno, llevo a tres, un millón tantos, dos, a padres. Entón, sí. E despois, sí, todos somos parte das nosas vivencias. Mira, este libro, por exemplo, non sei cala, bueno, o que che decía o que escribía do palestino e tal, eu estivera tamén por algún país de Oriente Medio e entón xoldío todo o que vives. Sí, todos intentamos, se nos gusta viaxar, non? Pero hai cousas de mil sitios, pero sí, hai unha... Creo que non temos que ser tan eurocentristas. Iso non significa que non falemos do río Gulla, ou que non reivindiquemos tal, ou que non reivindiquemos que non, ou que non falemos do rural, ou que non falemos cada onde, que pagar esas vivencias. Mirade, eu... Isto non vou dicir moito, pero bueno, é unha boa cosa que das mil que teño comezadas, pois Compostela ten un monte de Chicago. E se agora comezo un pouco de tal, vai mirando e vou colocando cousas e teño unha xeografía incluso inventada de Compostela. O mar de Luís está aí, eu fixe unha ruta que foi moi chula, unha coa terregada e outra con xente, que me venía por centro de Santiago, facer unha ruta, que vimos o mar, dixen pequenos onde estaban as cousas, e outra coa terregada me venía que, bueno, e onde está a Boca Ría, que era do outro lado da Cidade da Cultura, e teño unha xeografía onde eu, desde o rapaz, ia dentro do mar, como
Compostela. Y le veo a gente, y tenés que ir al Centro Sociocultural La Trisca, que en forma de barco, y subir ahí y navegar en Compostela, ¿vale? Que es una difícil. Y esta mujer que está ahí, y se ha dado un montaje precioso donde se veía un mar, ahí con la foto. O sea, que sí, hay una conexión, por supuesto. Sí. Una rápida. ¿Los libros que te parece más asequible para el mundo de eso? A mí no. Yo creo que no son muy todo el mundo de eso. No sé. ¿El mundo de eso por qué hacen los criterios? No creo. Mira, no son muy particulares. Tenemos una literatura infantil y juvenil maravillosa, con unas estrellas de rock estupendas. Y yo, claro, tengo sus estrellas. Yo nunca pongo clásicos con docente. Pero me creo equivoco. Eu tenho alguma alumna, eu fixe moitos, bueno, alguns profes de galego, alguns profes de galego aí fixe. De alumno, digo que despois fixeron un galego. E é certo que tal, un entusiasta, un xoche sobre ese, de boca, Vicente. Pero creo que é máis en literatura, non sei. Máis ou menos. Máis ou menos. Vale. Se os mira, que xa tiene de este poemario, ¿vale? Que también es un libro, sí, exacto, que parte de los poemas sí que se trabajan, así que hay centros que los trabajan y en algún centro habitado me convidaron para hacer eso. Vale, perfecto. Luego son una consigna de lenguaje, el lenguaje de escribir todo esto. Bueno, sí, ah, bueno, sí, es una lenguaje que también me pregunto, ahora siempre. En algún momento chamó a atención, porque piensa que decía, xogaban con invisibles, todos, o sea, xogaban con eso de la lenguaje, que chamaba, a crítica chamaba la atención. Chamaba la atención, sí. Ahora mismo, ¿no? Sí. Bueno, muchas gracias.